O parador de turismo de Bonforte foi o escenario escollido para celebrar a comida que daba peche a 28 edición da cata de viños da denominación de orixe Ribeira Sacra. No acto entregáronse os premios aos viños que os 13 catadores que conformaron o panel de cata consideraron os mellores. Na categoría de brancos presentáronse 13 viños. Houbo tres premiados. No terceiro posto, Casa Moreiras de Adegas Casa Moreiras. No segundo, Viña Bella de Sat Virxe Remedios. E o primer premio foi para as glorias de Adega Samedo. Falamos esta tarde en Televinto e con Lorena Gai, a responsable desta Adega Chantadina. E preguntamos que se sinte o ter o mellor branco da Ribeira Sacra. Bueno, pois pues un orgullo, como non? Recibir un premio así, pois, pues, eh, un orgullo. Que facedes en Adega Samedo para ter o mellor branco? pois eh traballar desde a viña, o meu pai de, de, eh a labor que fai, a verdade que pois é eh, unha labor moi moi dura, a traballar a viña da, dos nosos viñedos, eh dos nosos da Ribeira Sacra, e eh, claro, pois a uva o di todo. Este ano foi un ano moi bon tamén, non? Si, sí, foi excepcional, en, tanto en cantilidade e eh, cantidade. Bueno, que destacarías ti do voso viño blanco das Glorias? Os aromas é a persistencia. é moi frutal, aromático e persiste na boca. É redondo. Bueno, e agora que está xa con con esta campaña, como a vedes? Bueno, de momento vai indo ben, está florecendo a uva e eh, bueno, a previsión de momento, mentres non chova moito e tal, pois vai indo ben. Superará a do ano pasado? Eh, non, eu creo un pouco menos, quizá. Ainda non se sabe ben, pero un pouco menos. Bueno, pero ainda nos quedou deste ano pa, para... bueno, o do ano pasado para, para disfrutar. Si, sí, eh? aínda queda o blanco para disfrutar todo o ano, claro. Na categoría de tintos presentáronse 37 mostras e os premiados foron no terceiro premio Don Bernardino, no segundo premio Javier Fernández da Adega Javier Fernández, é o primer premio de actividade de Adega José Ramón Verao Pérez. Por quinto ano consecutivo, contábase cunha categoría máis, os viños de outras añadas. Polo número de participantes, das sete mostras, concretábase nas bases dous premios de igual categoría, que recaeron en Don Bernardino, polo seu mencía barrica do 2009, e bancales olvidados de Adega Ponte da Boga, co seu mencía do 2009. No acto, o presidente do Consello Regulador da Denominación de Orixe Riviera Sacra, José Manuel Rodríguez, destacou que o 2011 fora un gran ano e de bon viño. Pola súa parte, os catadores coincidiron en sinalar que os viños que pasaron a cata final eran maravillosos e que a denominación de Orixe afianzase cada vez máis.